Ben, de entrada, poderíase pensar que o topónimo O Ríos procede do diminutivo latino ribolus, co significado de ríos pequenos. Certo é que polo concello transcorren varias correntes fluviais, pero se temos en conta as atestacións escritas na documentación histórica medieval do topónimo, temos que desbotar esta hipótese, porque xa se menciona no ano 1029 como Orriolos, no ano 1031 como Villa Urriola, e despois, máis tarde, xa no 1466, vémolo escrito como Urriós, que alterna con Orriós ata a documentación do século XX. Ben, neste escenario caben dúas posibilidades. A primeira das hipóteses é que Orriós proceda dunha raíz prerromana or, co significado de alturas, cumes ou vales entre montañas. Esta hipótese cobra importancia se temos en conta que a meirande parte do territorio do meu concello está situado nun vale entre montañas. Ademais, por toda a provincia de Ourense atopamos moitos topónimos que conteñen esta mesma raíz, por exemplo, Urrós, Órrea, Orra. Sen ir máis lonxe, no concello de Gomesende, na parroquia do Pau, hai unha ampla valgada que leva este mesmo nome, de Orriós todo xunto. Na rexión veciña portuguesa de Trás-os-Montes é de uso común a palabra orreta, que sería un diminutivo de orra, para designar un vale entre montañas. Ben, a segunda posibilidade, a segunda hipótese, sería que a forma Orriolus procedese do diminutivo latino plural de Orrium, co significado de hórreos pequenos. Pero temos o inconveniente de que nesta zona de Galicia non existen os hórreos, senón que para secar o millo poñíase en ristras penduradas dos cangos, dos corredores das casas, e o centeo ou trigo ia para as tullas. Isto non quita que se lle poida dar unha interpretación metafórica a este topónimo, pois hai moitos nomes de recipientes ou de construcións que na toponimia adquiren un valor oronímico, designando con cavidades ou depresións no terreno, por exemplo, fornelos ou dornelas. En conclusión, as dúas posibilidades poderían ser igualmente válidas porque as dúas conflúen nun mesmo valor oronímico que reflite perfectamente a realidade orográfica do meu concello, que é a existencia de varios vales polos que discorren varias correntes fluviais que os formaron.